que sigue sendo o centro de todos os esperpentos municipais que hai en toda España. Non hai ningunha cidade en toda España que teña acontecementos políticas municipais tan desastrosas, tan caóticas, que supoñen un esperpento continuo que os cidadáns en Ourense non se merecen, e o Partido Popular é o responsable de poñer a Jácome e de manter a Jácome. Polo que eu vexo, cada día hai un sobresalto da política municipal aquí en Ourense. Ao fronte do Concello de Ourense, Jácome fixo retrocesos en políticas de igualdade, fixo retrocesos e recortes en políticas de cultura, amosa incapacidade de xestión nas concesións e nas cuestións orzamentarias municipais. Sigue paralizado todos os aspectos de urbanismo. Simplemente converteu Ourense no epicentro dos esperpentos e das noticias chamativas que non resolven nada para os cidadáns. E Ourense merece algo millor. Feijóo, o PP e Baltar teñen que deixar a súa autoprotección e posibilitar un cambio, porque Ourense non merece